E como acabaste desde a festa, Dante? Eu ben, pero non sei que Cristina, que quedaron os bebés en esta casa e non apareceu. Non te enfades, é que teño que quedar a falar con Óscar. Levo que che quería ver ese. Ala, xa vai marear a cabeza. Bo, non digades así. Pero conta. A ver con que historia che saiu agora. Pois nada, pediu-me que fosse falar con ele a soas, que tiña que dicirme algo que levaba moito tempo querendo contarme. Non me digas que che pediu perdón. Pois sí, arrepentiu-se de todo o que me fixo no seu momento, e sincerouse bastante comigo. É que dixe, porque estaban nunha festa e cual coche seguramente levaba encima. Pois non o sei, non soube moi ben que dicirlle. Quedamos en falar hoxe á noite. Esta historia nin recordará que antes lle dixo mesmo. Pois a cousa que faz ben, por estar nunha festa, podo falar en serio igual nada. Quizais. Si, onde ninguén falaba en serio, ben vistes. O que che dixo algo que pongo a tomar en serio. Niso ten razón. El sabe como son, e non creo que xogase con iso. Ben lle importaba a ele como era só naquele momento. A vez nos enteramos. Dixeran que dixera, estivera como estivese, pudo falar perfectamente en serio. E ti que opinas, Miriam? Pois eu penso que non. A ver, entendo as dúas, pero penso que tamén, ainda estando feliz, puido pensar ben as cousas e falar en serio. Tens razón, as palabras dunha persoa non teñen menos valor pola situación na que se atope. Iso é, non por pensar ben as cousas, vai cambiar a tua actitude. Quizás teñades razón. Esperemos o que